Iniciamos unha nova sesión da Comisión Especial de Estudo e Análise da Vaga de Lumes que vén de sufrir Galicia en outubro de 2017. David Rodríguez Estévez, José Luis Rivas, Moisés Blanco Paradelo, Silvestre... ...gente de esta mañá, a doña Ángeles Vázquez Mejuto... Porque vostedes, a fernalia propagandística que están facendo, pois... as franxas de seguridade. Parece ser que, legalmente e oficialmente non hai trabas. Hai incendiarios...